Os deseñadores e modistas lucenses terán unha nova oportunidade de amosar os seus traballos na segunda edición da gala Lucus Moda que se celebrará o día 7 do vindeiro mes de abril. Esta é hoxe a nosa noticia de portada. O resto de contidos vémolo no seguinte sumario. Sexan benvidos. A Deputación investirá 2,1 millóns de euros na construción do Centro para Maiores de Fonsagrada que se comprometera a facer a Xunta de Galicia en 2009. Os concellos da provincia adheridos ao programa Innovate comezan a recibir os equipos informáticos. A dotación deste material é imprescindible para consolidar a implantación da administración electrónica. O ministro de Fomento estivo esta semana en Lugo para asistir á entrada en servizo da remodelación dun dos principais accesos á capital, a Avenida de Madrid. As obras do Canon de Portomarín estarán rematadas en 3 meses. Con cargo a este plan, a Deputación acometerá o arranxo da ponte de Sabadelle, afectada polas inundacións de xaneiro. Bolseiros da Fundación TIC realizaron 25 vídeos divulgativos do labor do Clube Ciclista Cidade de Lugo. Os traballos audiovisuais pódense ver na páxina web da entidade deportiva. O 7 de abril, Lugo volverá a ser a capital do deseño en Galicia grazas á gala Lucus Moda que organizan por segundo ano consecutivo a Deputación e o Concello de Lugo. Os andaluces Vitorio e Luquino serán os padriños desta edición na que participarán 6 deseñadores e 14 artesáns lucenses. Tamén contará con outras dúas importantes protagonistas, a actriz María Castro, que voltará a ser a presentadora do espectáculo, e a eurovisiva Lucía Pérez. Este ano a gala estará dedicada aos bosques, por ser este o ano internacional destes espazos naturais. Tralo éxito da primeira edición adicada á muralla, Deputación e Concello xa anunciaran que a gala da moda lucense non se limitaría a unha soa edición. Senón que íbamos querer enganchar a todo este colectivo moi productivo en favor da cidade e da provincia e, por tanto, na colaboración, na participación da Diputación e especialmente do Centro de Artesanía e Diseño dependiente da Vicepresidenta segunda da Diputación Provincial, queremos facer algo que teña unha vocación de permanencia. A min pareceme que unha boa maneira de poder explicar xa non só os lucenses, sino tamén a xente que é fora de Lugo, pois que neso, no mundo da moda, Lugo tamén está na onda. Se o ano pasado foi Montesinos, nesta ocasión a gala tamén terá 2 padriños de luxo, Vitorio e Luquino, referentes da moda a nivel internacional. Os deseñadores sevillanos acudirán ao evento e presentarán varios dos seus traballos, pero non serán as únicas caras coñecidas. A actriz con raíces lucenses María Castro volverá a ser a conductora do espectáculo e outra das protagonistas, a cantante do Incio Lucía Pérez, interpretará a canción ca que representará a España no Festival de Eurovisión. Boa parte dos 6 deseñadores e 14 artesáns lucenses que participarán no evento asistiron á presentación. A maioría repiten experiencia. Estuvimos en la edición pasada y la verdad nos interesa participar otra vez este año porque creemos que es un evento que aquí en Lugo que es como novedoso, que le dan un montón de publicidad, de promoción y que a nosotras nos interesa para que tamén la gente de Lugo conozca realmente lo que hacemos. Foi unha experiencia moi interesante, con moitos nervios porque era a primeira vez e agora este ano invitaronme outra vez a participar e non o dudei. O sea, pareceme algo como distinto e unha forma tamén de facer pezas máis de pasarela e non tan comerciais e, estou encantada. Animados polo éxito da primeira edición, outros acuden por primeira vez. Que veo unha plataforma interesante para mostrar mis creaciones. E todos ven esta gala como unha oportunidade de dar a coñecer no exterior o seu talento creativo e promocionar a provincia. Y creo que es la mejor promoción dentro de la ciudad lucense y yo creo que los diseñadores hoy en día necesitamos de esta promoción para tirar para adelante porque es un año bastante difícil. Que se vea nuestros diseños y lo que es la ciudad, porque esto, además de ver nuestros diseños y nuestro trabajo, pues promocionamos nuestra ciudad, nuestro patrimonio artístico y todo lo que tenemos. As entradas cun prezo de 15 euros xa están á venda no Centro de Interpretación da Muralla, no Gabinete de Comunicación da Deputación e nos establecementos dos deseñadores participantes. Toda a recadación irá destinada, como ano pasado, a asociacións benéficas da cidade. A Deputación de Lugo asumirá a construción na Fonsagrada do Centro de Maiores que se comprometera a facer a Xunta de Galicia hai 2 anos. Con estas xa son 11 as residencias que creará a Deputación en toda a provincia.
A Fonsagrada contará por fin cun centro para a terceira idade. O presidente da Deputación, José Ramón Gómez Besteiro, anunciou que asumirá os case 2 millóns de euros de custo da construción dun centro para maiores que contará cunha capacidade para 74 persoas. Por tanto, esas 24 plazas de internos residentes no centro e a maiores, os 30 que van a funcionar en torno ao centro de día, que son externos e, por tanto, non van a quedarse a dormir nesa residencia, terán unha atención adecuada, visto que a Xunta de Galicia nin contesta, nin se ofrece, nin participa en cofinanciar algo que é da súa, non sei se única competencia, pero si unha das competencias que ten asignadas. O anuncio do presidente resposta ás múltiples demandas por parte do alcalde de Fonsagrada, Argelio Fernández, para poñer fin á situación de abandono que sofre este municipio por parte da Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia comprometeuna políticamente en dúas ocasións, dependendo da oportunidade do momento, citas electorales, etc., pois ese compromiso político non se traduciu en nada real. Nos presentamos á Xunta de Galicia o 8 de junio do ano 2010. Neste momento, pois, o único que temos é unha contestación vía FAS de que ese proxecto que nosotros presentamos, pois, é o adecuado, que se pode construir, que é adecuado á norma, de maneira que é viable, a súa viabilidade está garantizada con relación á norma que existe neste momento, pero sobre a financiación desa Xunta non se pronunciou. Gómez Besteiro visitou tamén a praza onde a Deputación comezará en menos dun mes a construción do novo Concello de Fonsagrada, unha obra cun orzamento de 1 millón de euros. A semana pasada falábamos do prezo dos polígonos industriais da Deputación, que é un 67% máis barato que o das Gándaras, en Lugo, onde o metro cadrado custa 107 euros. Nós estivemos nos dous parques que se están a construir neste momento, os de Chantada e Castroverde, para coñecer a opinión dos empresarios destas zonas. O de Castroverde é un dos dous polígonos que está a construir neste momento a Sociedade Urbanística Provincial. Ata de agora reservaron parcela a unha vintena de empresas, co que xa está garantido o 70% de ocupación. Héctor Díaz, propietario dun taller de maquinaria agrícola, reservou 1.200 metros cadrados, un espazo vital para proxectar o seu negocio de cara ao futuro. O prezo na área industrial de Castroverde é de 44 euros o metro cadrado. Se dan algo de axudas por partes das administracións ou do Concello ou de outro tipo de subvención, con todos os servicios, pois tampouco é excesivamente caro, porque hai que reconocer que ten todos os servicios. Outro polígono que está en construción é a ampliación dos acibros en Chantada. Neste caso, o prezo é de 33 euros. Parece un precio moi competitivo e todo o que sean facilidades para a implantación de industria aquí no polígono Os Acibros ou en Chantada, pois é positivo, e nesa medida o precio, bueno, pois eu entendo que é un precio interesante e competitivo. E necesario tamén, é dicir, dado pois, a época esta que vivimos, pois lóxicamente hai moita competencia no que é a oferta de chan industrial, e se queremos que as empresas se instalen neste polígono, pois tamén temos que ser competitivos en precio. A actuación provincial en Chantada fará posible a ampliación da sidrería galega, que xa reservou 15.000 metros cadrados. La verdad es que tenemos un montón de proyectos, muchas veces limitados por la falta de espacio que tenemos aquí dentro. Y bueno, pues el tener más espacio, el poder dedicarnos a nuevas líneas de negocio, nos permitiría incrementar la plantilla en un futuro. Polo que respecta aos outros polígonos, xa están rematados os de Begonte, onde xa están funcionando 11 empresas, Ourol, Friol e Baleira. Próximamente comezarán os traballos de construción en Paradela. O prezo medio de todos eles é de 35 euros o metro cadrado.